tal? Saúdos, moi boas tardes. Día histórico aquí na Televisión de Galicia, na Mesa dos Deportes da TVG2, porque por primeira vez imos ver un tramo en directo dun dos rallies mellores de España, un treito en liña, ou en concreto o último do Rally de Ourense, que está a piques de finalizar. Enseguida estaremos en contacto coa saída dese último treito. Antes de nada, vos presento a unha mesa de auténtico luxo con todos os especialistas desta casa. Rodrigo Pérez, director de Gas a Fondo na Radio Galega, que tal? Moi boas tardes. Que tal, Carlos? Boas tardes. Placer terte aquí, Alfonso Pérez, como estás? Boas tardes. Boas tardes. Te vas seguindo toda a temporada o Campeonato de España de Rallys, está espectacular. Está espectacular, e hoxe estaba especialmente espectacular, pero bueno, a verdade é que este Rally de Ourense está sendo moi complicado para todos, salvo para Fuster, no momento. Está sendo un rally cheo de incidentes, o último hai nada de Iván Ares, que ia pugando pola victoria con Fuster, picou a roda, perdeu 2 minutos e agora mesmo están a piques de sair no último treito para intentar consolidar Fuster a primeira praza e Iván Ares na segunda. Este é o momento da picada de Iván Ares a que alonxa definitivamente da vitoria, a non ser que pase algo no último treito. Nesta imaxe que nos mandou un aficionado, no que veíamos como Iván Ares ia con esa roda picada que lle fixo perder 2 minutos nun dos treitos desta tarde. Luis Penido, que tal? Moi boas tardes. Moi boas tardes. Piloto de excepción, veterán, que sigue estando entre a elite dos pilotos actuais. O Rally de Ourense é sempre un rally con unhas características moi concretas, e está sorprendendo porque xusto nesta fin de semana mudou completamente, non, polas condicións climatolóxicas. Efectivamente, a verdade que foi un rally prácticamente de cero, un rally moi coñecido por moitos equipos, pero que con esta climatoloxía, a verdade que os tramos moi deslizantes e con moitas sorpresas, como estamos a ver. Bueno, pois, os especialistas de CRTVG de motor, Rodrigo Pérez, Alfonso Pérez, aquí connosco, Luis Penido, para contarnos toda a perspectiva dun piloto, e tamén queremos, como sempre, a vosa opinión, porque esta é a vosa mesa, e xa sabedes que coa etiqueta Rally Ourense TVG podedes comentar o que queirades, e tamén, Fran Cañotas, que tal? Moi boas tardes. Que tal? Boas tardes. Mandándonos o noso WhatsApp ou contigo un montón de vídeos que estamos recibindo. Pois sí, estamos recibindo moitísimos vídeos no contigo, xa sabedes, 659-090-645 ou enviades ao Twitter do Enxogo ou da Televisión de Galicia con ese cancelo que vemos aí debaixo, Rally Ourense TVG, moitos vídeos que nos están chegando xa nestes momentos, como, por exemplo, o Benres chuvioso, que lle chamamos, que é o primeiro vídeo que vos imos ensinar, no que se ve como onte había moitos treitos que estaban demasiado mollados, non sei se o podemos... Aí está, aí o estamos vendo, é un Hyundai, non sei se Penido identifica ese coche, porque é bastante complicado, É un poquinho complicado, porque a verdade que se ve perfectamente que é un Hyundai azul, pero bueno, hai 3 Hyundais en carreira, en este momento xa só queda un, pero como esas imaxes son de onte, tanto podía ser Pernía como Cohete, como o noso compatriota galego e gran loitador polo rally, Iván Ares. Tamén vídeos sobre hoxe pola mañá, temos un par deles do sábado a mañá, a ver se podemos ver un. Desta mañá de sábado, do tramo das 12 menos cuarto da mañá, aí temos ese vídeo. Xa sabedes, podedes comentar co cancelo Rally Ourense de TVG. Bueno, pois, os vídeos, a través do que contigo aquí nesta mesa dos deportes da TVG2, en directo no Rally de Ourense, quedan 11 minutos e 30 segundos para que comece o último treito con Miguel Fuster de líder, con Iván Ares de segundo. E que tramo imos a ver? Que treito imos a ver? Luis, explícanos como este último treito de Melias, que vai dar, probablemente como campeón, se non comete ningún erro, a Miguel Fuster. Pois é un tramo que ten 14 kilómetros de percorrido, é un tramo difícil, un tramo que ten sido moitas veces decisivo en moitas carreiras, tense corrido moito por aí moitas probas do campeonato incluso galego de rallies, e un tramo moi complicado, con moitos cambios de ritmo e con unha zona especialmente complicada, embaixada, con moitísimos botes hacia a parte final, que suele ser fruto de, suele dar pé a ter moitos incidentes, moitos pinchazos, e que sin dúbida vai a ser un tramo complicado e que os equipos non van a poder dar por finalizado o rally hasta que consigan chegar á meta deste treito. Non sei se teñamos algunha das cámaras de algún dos treitos que pasaron esta mañá para poder ver como se vivía ese treito de entrada. Mentres tanto vemos na saída dese punto, dese tramo do Rally de Ourense, do último, coche cero xa disposto para sair, como dicimos, 10 minutos para chegar. Volvemos convidarvos, se estades no treito, se estades vendo co vosso teléfono móvil a retransmisión da Televisión de Galicia, da CRTVG, desde o treito, queredes mandar algún dos vosos vídeos, aquela persoa que mande o mellor vídeo de todos, xa sabedes que vai ser copiloto de Iván Ares por un día.
a ese teléfono 659-090-645, 659-090-645. O mellor vídeo que nos mandedes, o autor vai ser copiloto de Iván Ares por un día, e non é premio... Non é broma, Mentres tanto, na curva de Pereira, aí temos outros 2 puntos por os que vamos ver a todos os favoritos, nos que van pasar todos os participantes. Lembramos rápidamente como están esas clasificaciones para que saibades antes de comezar. Está agora mesmo líder Miguel Fuster, a 2 minutos está Iván Ares, Joan Vinches está a 1,56. Bueno, e os problemas que teñen os coches cando recoñecen, porque claro, din, a xente se ten que colocar ben, pero é que tamén se teñen que colocar ben os animais de compañía, porque, Luis, imagínate que vas por aí polo treito, claro. Xa nos ten pasado, xa nos ten pasado en ocasións que, bueno, os animais se asustan co ruido e, bueno, evidentemente hai moita máis xente por esas zonas das habituais, moito máis tránsito e, bueno, hai un pouquinho un descontrol e, bueno, xa está aí a organización preparando, pues, bueno, todo que o treito este perfectamente cerrado e listo para competir. Público ben colocado, Rodrigo. Así é, público ben colocado, seguindo sempre as instruccións da organización, porque para que todos desfrutemos temos que aportar tanto pilotos, medios de comunicación, pilotos, evidentemente o público. O que se ve tamén é, bueno, apreciase que está bastante seco, non? Todo asfalto, a partir do mediodía parou de chover e isto sí que non é que condicionou onte e esta mañá, así que, bueno, digamos que hai menos perigo, non? Porque houve moitas saídas de pista, especialmente a que vimos de Pernía nos caños do Sil, afortunadamente saíron polo seu propio pé, pero as fotos e imaxes son espectaculares, non? Houve bastantes máis incidentes dos agardados, non sei como está o pulso agora mesmo na meta. Óscar Suárez, que tal? Moi boas tardes. Vale, prevenidos. Hola, que tal, Carlos? Moi boa tarde a todos. Estamos no punto de control despois da liña de meta e agora mesmo, pois, bueno, está mellorando o tempo, parece, pero de cada vez pasa unha destas nubes traizoeiras, descarga e pon a carreira e ponnos a todos patas arriba. Non me atrevería a dicir que van a encontrar os pilotos neste último treito, nesta última super especial. Parece que vai aguantar, pero como digo, calquera se arrisca. O que si vemos é que a xente se vai agolpando, hai moita xente nesta última super especial, é unha super especial de 15 kilómetros, e a ver que o que pasa, prácticamente xa con Fuster de paseo, parece nos últimos kilómetros, a ver que o que pasa na loita do resto de categorías. Pois... precisamente esa é a lectura de carreira. Miguel Fuster ten unha amplísima vantaxe, pero queda un treito. Imos ver, porque será a segunda pasada que fan sobre ese treito, veremos como facían algún dos principais protagonistas desta proba, esa pasada, xusto esta mesma mañá. 6 en cuarta, 50, y sigue frenando para rascar a derecha, 6, en cuarta y sigue. Una derecha 7K, 25. Concretamente Iván Ares, estamos escoitando a Pintor, que ven cantas notas como podemos apreciar como adapta perfectamente o ritmo ao trazado, a carreira, e o que fai, pues, bueno, evidentemente faille informando o piloto do que se vai a topar. Vemos moitos rasantes, estos son especialmente importantes ter unhas notas moi precisas, porque evidentemente non tes visualmente unha referencia do que te vas a topar na estrada, non? Esa é unha zona embaixada, unha zona moi rápida que ten moitísimos botes, podemos apreciar como se move o vehículo, ainda que dispón dunha suspensión moi boa, moi moderna. Evidentemente, ir copiando a carretera, pois se percibe como vai continuamente correxindo, non? Ten unha baixada moi rápida, con curvas enlazadas permanentemente en tramo rápido, pero con continuos curvas dereita, esquerda, botes rasantes, e especialmente complicado, non? Esta é a toma do mesmo coche de Iván Ares, pero como están vivindo eles, non temos ese audio, como dicías antes, Luis, é tremendo porque a veces os copilotos son casi un pouco os iniestas dentro do coche, non teñen que manexar o ritmo conducindo manexar de lobos, pero aí víamos como chegaba unha das curvas que te dicías, mira, esta é unha das perigosas, e víamos como Pintor ainda enfatizaba máis a voz, non? Efectivamente, son os que vos levan a veces. A labor do copiloto é fundamental, é moito máis importante do que poida parecer nun primeiro momento. Parece como se fora unha figura dun acompañante de luxo, ni moitísimo menos. Un resultado deportivo bo, un equipo non alcanza se non ten un copiloto bo. Un copiloto bo é capaz de marcarche un ritmo, é capaz de espabilarte se te vas quedando e é capaz de frenarte se ve que vas demasiado apurado, non? Evidentemente ten esas referencias e pode te axudar incluso na posta a punto do vehículo, que de tramo a tramo se poden ir pois axustando suspensións e reglaje nos vehículos. Pois Iván Ares era un dos principais protagonistas, de feito, aparte con unha colaboración tremenda con nosco, xa sabedes que nos vídeos que nos mandedes o que contigo, o vídeo mellor que nos mandedes, esa persoa vai ser copiloto de Iván Ares por un día, poderá sentirse como Pintor neste momento. Outro dos homes nos que estaba posta
Pois moitísimas das expectativas nesta competición era Javier Pardo, fillo de Javier Pardo, non? Efectivamente. Outro histórico piloto de Ourense, e parece que, como pasa en moitas ocasións, casi mellor piloto que o pai, viña con moitísimas gañas, tiña unha estrategia, Rodrigo, moi boa desde onte, xa dicía el, vou ser precavido, coñezo perfectamente como son os treitos, encima está chovendo, e saíu ben ao principio, pero finalmente acaba de ter unha avería e está fora de carreira. Son treitos moi longos e a regularidade é o que che leva moitas veces a estar nas posicións altas de carreira, e ao final Javier folle saindo ben, pero claro, ante as mecánicas moitas veces, pois poucas veces podemos actuar. Hoxe aguantou ata que puido, e finalmente pois o pobre Javier Pardo que tivo que conformarse, o que tivo que lamentar un abandono, e sí, eu creo que é mellor que o pai, que Francisco Javier Pardo, que nos deu moitas ledicias na terra, pero que este mellor, este danos ledicias na terra e no asfalto. Aparte, coa idade que ten, non? O cambio que fixo de terra a asfalto, que ele ainda nos comentaba esta semana, que, bueno, ainda nota, non, a diferencia na conducción, que igual tamén Luis nos pode ilustrar un pouco máis a variación. Ademais, ele é un piloto que lle gusta moito derrapar, un piloto moi de terra, e ese estilo de conducción tamén o traslado ao asfalto, non? Aí vemos como, de feito, estaba facendo unha carreira moi boa, porque estaba por diante do seu compañeiro de equipo, de Joan Viñes, un piloto pilotazo, sin ninguna duda, con moitísima experiencia, non? Si ben Joan tivo algún pequeniño problema mecánico, pois, bueno, Javier estaba facendo unha carreira moi boa. Aí vemos esa parte, digamos, media final, en baixada moi difícil, con moitísimos botes. Que notase desde aquí, os botes efectivamente, se notou perfectamente, non? Eso descompensa completamente o coche moitas veces, non? Descompensa moito, claro, e ti queres aproveitar toda a carretera, pero tes que deixar pois unha certa marxe, porque evidentemente pois con un bote podeche escupir. Aí vemos perfectamente como fai contra volantes e como vai correxindo. Ese 3 que vemos é a marcha que leva insertada, e, bueno, o Suzuki, tamén é importante decirlo, son coches construídos en Galicia por R. Vidal, un preparador fantástico, e que estás conseguindo facer destos N5 uns coches tremendamente competitivos. Con dous pelotazos aí a cabeza nese sector, como son Joan Viñes, veterán, e cunha promesa como Javier Pardo tremenda, non? Quedan 2 minutos e 45 segundos para que comece ese último treito. Os vosos vídeos, o 659090645, o autor do mellor vídeo que nos mandedes ese treito vai ser copiloto de Iván Ares por un día, nun Rally de Ourense completamente estrano pola xornada tan rara que houve onte no sentido climatolóxico. Aquí os coches en Galicia sufren habitualmente no Rally de Ourense pola calor, e onte foi un día tremendamente duro, con choiva, con néboa, eso fai, Alfonso, que nos quedemos sin Cohete Suárez de entrada, con Javier Pardo fora, con Surallén Pernía fora, con Iván Ares con algún problema. Bueno, a verdade é que é unha pena para este último treito, porque presentábase espectacular, polo menos entre Iván Ares e Fuster, e a pena, a min quédame pena de ver a Suárez, porque realmente fixo, vende, quizáis sexo piloto, creo que estaba máis en forma, chegou das Canarias impresionante, no último adeje remontando e ademais a Iván Ares, estaba aí arriba con Cándido Carrera, e, bueno, nesta ocasión volveu a pasar algo non o mesmo, pero similar que en Sierra Morena, non participou no de Lalín, pero para min era, digamos, o favorito para este rally, pola trayectoria que tiña, xunto con Iván Ares, porque, bueno, coñece máis o terreo, e Pernía, pois, outro este accidente espectacular, un Pernía que, bueno, está aconsellado, está cos irmáns Vallejo, bueno, non acaba de despuntar todavía, non? Está aí, bueno, a verdade que está intentando ir a un ritmo. Eu vin esta mañán, tuve a fortuna de coincidir ademais con Cohete e con Cándido no tramo de Esgos, e, bueno, podemos ver a Pernía como que intentaba levar un ritmo quizás demasiado rápido, e, bueno, donde nos o vimos levou un par de sustos, e, bueno, ao final terminou cunha saída de estrada, non? Pero en calquera caso, seguro que Cohete vai a facer unha temporada moi boa, e vai a poñer moi complicado tanto a Miguel Fuster como a Iván. Menos de un minuto para comezar ese último treito do Rally de Ourense, momento histórico aquí na Televisión de Galicia, no que vemos por primeira vez en directo a retransmisión dun treito en liña do Campeonato Nacional. Agora mesmo, o que ten todas as opcións de gañar este Rally de Ourense na edición 51 é Miguel Fuster, con ese Ford que tedes agora mesmo nas imaxes. Nestes momentos, Luis Penido, piloto, no que sabes perfectamente como esa sensación, Estás xogando Rally, que debe estar pensando agora Miguel Fuster cando estés contando 15, 14...
Home, Miguel ahora mismo seguro que está desexando que se termine o rally, non? Porque son estas carreiras que estéis, bueno, en este momento atende cara, evidentemente estará desexando poder rematar esta carreira. Para él está xogando en terreo alleo, por así decirlo. Evidentemente Iván Ares xoga na casa e, bueno, tive a desgracia de pinchar, non? Ahora ten que estar nervioso, pero seguramente está moi concentrado. Escoitamos o motor. E eu esta mañán o vin moi centrado e o coche moi ben posto a punto, é unha maravilla. Pois aí arranca Miguel Fuster, por diante eses 14 km desde o último treito de Melias, para saber se finalmente fai vos eses 2 minutos de marxe que ten con Iván Ares, que na teoría Rodrigo ten que ser suficiente de sobra, é dicir, con meter o coche polo carreiro debería chegarlle a Miguel Fuster, un piloto ademais tan veterán como a él, para gañar este Rally de Ourense, non? Evidentemente, Carlos, o que pasa que o que din os pilotos moitas veces é que cando perden a concentración de ter que ir rápido, pois moitas veces é cando cometen máis erros. É así, Luis? Efectivamente. Sí, só sabe dicir a unha velocidade? Sí, porque vas plenamente concentrado. Si intentas ir a medio gas é cando podes cometer un erro, tío, o copiloto, calquer cuestión, vas a meter as marchas con máis decisión, si vas atacando, si non podes incluso xerar algunha avería, pero bueno, seguro que... Vimos no anterior, no do Canón do Sil, que pola mañá gañou Fuster, ahora pola tarde xa con eses 2 minutos... Xa levantou o pé. Xa se nota que levantou, Iván Ares tirou, pero notase que levantou un pouquiño o pé, non? Lóxicamente, Fuster, non? Sí, evidentemente. Ahora Iván Ares toca ir un pouquiño aí ca cana, a ver si surge algún problema co tramo de Fuster, non? Pois acaba de sair Iván Ares, que lembren, xa non empezaba demasiado ben durante o rally, con unha rotura de rótula no tramo clasificatorio. Despois tivo unha saída que lle fixo perder 20 segundos cando estaba facendo unha boa competición e lle facía ir a remolque. Despois tivo a picada de roda que comezábamos o programa, e iso fixo ir todo o tempo detrás, pero Alfonso, tal e como está o campeonato, un segundo posto agora mesmo é un fantástico resultado tal e como foi a competición, non? Están empatados os dous a 127 puntos, en principio esa loita está entre eles, e claro, non ser primeiro, mellor e segundo, que pasa que tamén vemos Fuster ten dúas cousas, que vai moi rápido, e dous, que, bueno, é o máis veterano, moi fiable, o que máis sabe, é difícil que cometa erros, por certo, que ademais pode conseguir igualar a Chuspuras, non? Un histórico no rally de Ourense, non? Conseguir o sétimo. Eu vexo difícil que Fuster poida errar, pero bueno, ainda lle queda ese comodín, digamos, non? En Ferrol, dentro dun mes. Iván Ares tamén coñece mellor que o resto de pilotos pois o terreo, e a ver se aí consegue remontar ou volver a igualar a Fuster. E eu insisto que o que falábamos antes de Suárez, para min era o que máis rápido iba, ainda que non estivera nesa primeira proba, e hai que ver como evoluciona a partir de aquí ao final. Agora queda a saída de Joan Vinges, aí teria que estar Javier Pardo. Rodrigo, finalmente Javier, como dicimos, por unha avaría está fora, e outro histórico que vai salir agora mesmo está tamén moi lonxe de Iván. Así é, Joan Vinges, pois é un histórico, ademais, con moita afección, porque é un piloto sempre espectacular. Pena de Javier Pardo, que ademais veremos que hoxe tamén tivo durante un treito que correr sen dirección asistida, co cal, pois, creo que fixo brazo para un mes o do rapaz, e queremos ver que ritmo levan, porque este ano están sendo máis lentos que o ano pasado neste treito de Melias, e con menos distancia. A min chamaba a atención porque o ano pasado facían menos de 9 minutos, e este ano, pois na primeira das pasadas, o mellor tempo foi para Iván Ares con 9.03, co cal o terreo non está igual que o ano pasado. A piques sair o fantástico abar de Monarri, mentres vemos tamén o plano xa da curva de Almorfe, onde está no seguinte punto de retransmisión. Luis. Vemos, me acaban de poñer, precisamente como estamos coa carreira en directo, me acaban de poñer que Monarri, o estamos vendo na pantalla, que foi parado no enlace pola Guardia Civil por ter unha matrícula de pegatina non original na partida inteira, non? O sea que a Guardia Civil están completamente pendientes de que os vehículos estén en condicións. Monarri, un coche moi bonito, moi espectacular, e conducido por Álvaro Muñiz na temporada pasada. Correcto, este vehículo desenrolado aquí en España, no Campeonato de España, por Álvaro Muñiz, que este ano decidiu buscar novos proxectos, pero que espectacular cando menos. El líder en dúas rodas motrices sendo tracción traseira, que tampouco é tremendamente habitual. Aí está a saída de Monarri, mentres en grande temos aí ese paso no que agardamos xa que chegue Miguel Fuster como líder da competición, que, de acabar gañando este Rally de Ourense, vai ser o novo líder do Campeonato Nacional. Francisco Cima, que falando tamén da matrícula, bueno, creo que foi hai uns anos que correu sen carné, multaron con 2.000 e pico de euros, aparte quiso facer unha atrapallada, algo así, cun carné inglés, bueno,
O caso que o colleron, sí. O caso Cima, que se lle chamou. Caso Cima. E que hoxe creo que está debutando demais con esta nova evolución, con este R5 Clio, pois a ver se continúa todo o campeonato, porque todo o que sexa chegar novos pilotos e novas monturas, pois será bo para un certame que ano tras ano colle emoción. E sempre con algún tipo de problemas, que tivo tamén incluso comezar con algún problema coa dirección asistida, non puido sair na clasificatoria, el dicía, bueno, a ver se vou comenzando a coller ritmo, e mira, polos descartes está agora mesmo de quinto, que sería un resultado tremendo para él poder rematar así. Sí que é certo que ás veces, Luis, este Rally de Ourense vense xa pola calor, mentres vemos agora mesmo a pasada de Miguel Fuster por esa curva de Almorfe, no que tenemos que ver a que ritmo vai realmente, a ver se realmente está sendo tremendamente conservador ou ao final é moi complicado e sabe que ten que ir polo carreiro e ir moi rápido para garantir esa victoria que ten relativamente fácil. Bueno, na saída xa tamén esperando a Bouza, outro dos que... Os Bouza, que tamén estaba pendente de ir moi ben na súa clasificación, con algún problemiña tamén no inicio do rally, mentres estamos esperando o paso agora mesmo de Iván Ares, tamén por esa curva de Almorfe. A partir da curva de Almorfe o que teñen é un asfalto moito máis deslizante, ancho, e veñen nunha zona baixada, aí pasan ahora este asfalto moito máis listo e adecuado, e bueno, vemos o ritmo de Iván. Eu creo que é claramente superior ao que levaba Miguel, lógicamente, non? El ten que seguir atacando hasta o último intre, leva unha pequena rotura na defensa traseira como consecuencia do pinchazo, pero bueno, parece que o vehículo está en perfectas condicións para seguir en carreira. Un Iván Ares que marcou scratch no treito anterior, como decías antes, Alfonso, probablemente por ese ritmo máis conservador que leva a Fuster, agora que sabe que é prácticamente virtual gañador. Supuestamente que isto, salvo que Fuster teña un problema mecánico, calquera cousa que tampouco se desexa, pois é o gañador do Rally de Ourense, non? Lembremos que Iván Ares además foi o que marcou o scratch na primeira pasada por Melias, cun tempo de 9.03, foi o máis rápido, é un piloto que xa na edición anterior pois fora moi rápido, o que pasa que na edición anterior o mellor tempo precisamente fora para Coeto Suárez, que fora o que mellor rendeu. Supoñemos que levan todos neumáticos de seco, é unha cuestión que eu agora mesmo non o sei. Hai que ter en conta que tiveron que poñer neumáticos para facer todo o bucle e a incertidumbre de se iba a chover, non iba a chover, non sabemos exactamente con que... Polo menos na xornada de onte influiu bastante, non? Influe moitísimo e ademais en este rally é especialmente complicado porque o asfalto de Ourense cando está seco é tremendamente abrasivo, co cual se te equivocas e pos uns neumáticos de choiva cando logo está seco, pois o que pode pasar é que ni siquiera che cheguen os neumáticos ao final dos 3 tramos, porque tens que facer todos os bucles. Comentaba Fuster, aí están as 4 cámaras que temos, na saída un Emilio Vázquez que está sorprendendo a moitos, que cun histórico con ese ZX pode facer unha grandísima clasificación, a curva de Almorfe, tamén a de Pereira, e despois en meta onde está o noso compañeiro Óscar Suárez esperando xa a que cheguen os grandes protagonistas. Dicíamos, Rodri, que Emilio Vázquez está facendo un carreirón e ademais polos descartes e por dura que aproba, en un Emilio Vázquez que vai salir agora mesmo con ese ZX, pode ser o primeiro de históricos e además meterse entre os primeiros. E que espectacular, é o que dicimos, neste tipo de rallies con treitos tan longos, a regularidade o de manterse, ser rápido e sobre todo manterse sobre o asfalto, pois pode permitirche facer un gran resultado. É o que está facendo ese ZX, que ademais é para mí fermosísimo. A pasada de Vinges, que non deixa de sorprendernos nunca, a verdade é que é un auténtico especialista xa en Suzuki, casi podría evolucionar el cando quixera calquera Suzuki do mundo, porque ten unha amplísima experiencia, ademais do veterano que é, non deixa de sorprendernos nunca, Luis, o rápido que pode ser cun... É moi rápido, a verdade que os coches corren moi ben, o Suzuki está moi ben postos a punto, me pareceu velos, pois esta mañán como con unha resposta quizás un tanto brusca, son coches, non son coches oficiais de marca como poden ser os R5, non? Pero increíble o ben que van, pero que ben vai ese coche. Sí, cuidado con Fuster aí en Pereira, acabamos de velo, está xa moi preto de finalizar, mentres que na saída temos a Alfredo Tames, que tamén está lidando polas súas copas, que pode ser un dos triunfadores do día na súa división, non? Freddy Tames, asturiano, rapidísimo, creo que leva 3 anos na Copa Suzuki e sempre en todas as carreiras está sempre dando máximo, sempre está nos primeiros postos. Bueno, esta curva de Pereira, se coñecedes máis o tramo, Luis, Rodrigo, é unha das que lle gustan a moitos aficionados, non? Poñerse porque moitas veces ves un pouco de freo de man, etcétera, pero logo hai outro estilo de aficionados que prefiren moito máis algo máis semellante a isto, non? Esas entrelazadas, ese momento no que, como agora o Abarth de Monarri, ten que cambiar de asfalto, donde as inercias son
son moito maiores, mentres vemos tamén a pasada de Iván Ares. Está casi no final. Agora por Pereira. Sí. E xa debe estar aí está chegando Miguel. E Esta Iván debe de estar a 1 kilómetro aproximadamente. Co cual neste momento escoitamos a Óscar Suárez. Miguel Fuster levantando as mans. Aquí está Miguel Fuster levantando os brazos. Abrimos a porta. Aí está Miguel. Miguel, enhorabuena. Muchísimas gracias. Ha sido un rally desde ayer ya trabajado y duro. Ayer fue, creo que el rally lo ganamos ayer en el tercer tramo y a partir de ahí nada, a trabajar. Voy a parar ahora ahí en la pancarta y lo celebramos. Venga. Aí están as primeiras palabras do gañador desta 51 edición do Rally de Ourense, Miguel Fuster. Gañámolo onte no terceiro tramo, dicía Miguel Fuster onte que fixera o tramo da súa vida nese terceiro tramo, o sea que debeu salir un pedazo de treito estes que son redondiños, e xa espera de que chegue Iván Ares, que aí está outra vez con Óscar Suárez. Aquí está Iván Ares, compañeros. Igual, quitando el casco y a ver lo que nos cuenta. Bueno, una pena, ¿no? Una pena el pinchazo, sin tocar en ningún interior ni nada. Fue solo y bueno, ella se nos cayó el mundo encima. Queríamos atacar, intentar que Miguel cometiese algún error, pero bueno, no pudo ser. Al final estamos segundos en el campeonato a 4 puntos, así que bueno, creo que hay que hacer un balance positivo después del rally. Algo de rabia, ¿no? Sí, porque tiña moitas ganas de ganar este rally, ¿no? Aquí na casa, en Galicia. Non puido ser porque, bueno, o rally estaba realmente complicado, era unha lotería e bueno, estou contento porque fixemos tramos moi bons, apretamos a Miguel, a ver se en Ferrol somos capaces. Enhorabuena, gracias. Aí están as palabras de Iván Ares, vais agora a pesaxe, imos seguir o coche do galego de Iván Ares. Aí está camino da pesaxe, que agora mesmo llevan a facer para comprobar que o seu coche, pois comeza o treito como acaba, claro. Pois se non hai ninguna penalización, temos novo campeón do Rally de Ourense na edición 51 con récord incluído para Miguel Fuster, un auténtico pilotazo que ademais se pon de líder no campeonato nacional, sacoulle finalmente 1 minuto e 40 segundos a Iván Ares neste rally, no que Iván Ares leva a honra de facer máis scratch que o resto de xente, e en concreto no último sacarlle 18 segundos máis rápido que Miguel Fuster, co cual o que falábamos aquí finalmente algo levantou o pé, porque probablemente tampouco Iván Ares fose o máximo do que podía. De calquera xeito isto o que nos di Alfonso, mira, aí vemos, Aí vemos como curiosidade e a pesaxe que se realiza dos vehículos, porque os vehículos pois teñen un peso mínimo que en ningún momento da carreira se pode estar por debaixo dese peso mínimo, entonces o que se colle normalmente é final de bucle, cando xa se consume máis combustible, máis neumáticos, e non se pode estar por debaixo creo que son 1230 kilos, ¿no? Pois son os grandes protagonistas agora mesmo na meta, mentres tanto, tanto na saída como en Almorfe como en Pereira temos máis competidores pasando por esas curvas, veamos o bo rollo, o ambiente entre Pintor e Ares, e agora mesmo saludo entre o líder do campeonato e o segundo clasificado. Esa será Carol Cruz. Venga, buen rally, chao. Bueno, ha estado peleado, ¿no? Foi a cousa dura hasta ese tramo de Escos, ¿no? Esto está peleado desde el tramo número 1 en la LIM, fue, ¿no? Creo que nos sorprendió a todos fue a meteorología, ¿no? Si esperabades vos algo tan cambiante, tan lotaría como esto. No, es un rally de Ourense atípico, estamos acostumbrados a mucha calor y bueno, esto parecía más un rally de cocido que de Ourense, pero bueno, la verdad, felicitar. Hoy iba a llover muchísimo y vamos ahí con ruedas de agua y... Os iba a preguntar, ¿cómo facíades para elegir neumáticos tal como estaba? Nada, creo que no hemos acertado. Llevábamos un poco de todo y... Una furgoneta Michelin. Venga, chao. Pues moitas gracias a Miguel Fuster e a Iván Ares. Aí estaban os dous grandes, dominadores do Campeonato Nacional de Rallys que veñen de evidenciar precisamente nesta edición do Rally de Ourense o seu dominio, a súa supremacía sobre o asfalto do automobilismo español. Bueno, proba de que Miguel Fuster baixou o ritmo non é que nin sequera non marcase o primeiro tempo, sino que no último treito fixo o terceiro mellor tempo polo momento. Joan Vinges, co seu Suzuki, marca o segundo mellor scratch, a 15 segundos do que fixo Iván Ares, nunha competición na que
Se tivésemos que facer análise por partes, está claro esa primeira que dicían eles. Onte foi un día moi duro para escoller neumáticos, prácticamente todos se queixaban de que non acertaran, Rodri. Ademais, lembremos que onte sumábase un Rally de Ourense en mollado e, sobre todo, noite, treitos nocturnos. Por este podium y nada, me sabe muy malo de Pardo porque creo que este tercer puesto era para él. Para el equipo hubiera sido muy bueno un doblete de terceros cuartos, pero nada, es el Rally Ourense que ha sido para mí de los más duros que he hecho nunca y bueno, feliz y contento. Y es curioso, ¿no? Porque estamos todos acostumbrados a un Rally de Ourense siempre con sol, con calor, y lo de este año ha sido, bueno, casi una lotería, ¿no? Sí, aparte que ya es un rally duro con sol y calor, imagínate con el tiempo que ha hecho, ¿no? Ayer fue muy duro y también ha sido complicado, el tiempo estaba muy cambiante y creo que los que estamos al final tenemos una buena recompensa. Gracias, Joan. Joan Pinches. Que vuelve a estar, foi en Serra Morena, creo, que xa subira o que pasa que daquela tivera, digamos, máis competencia. Nesta, bueno, tivo palabras para Javier Pardo, é de entender porque o normal é que se estiveran os dous Hyundai, incluso o Pardo que estaba por diante, pues bueno, non quedaría tan arriba, ¿no? Sí, pero bueno, un pouco curioso tamén como él sufreu algún problema mecánico e sin embargo puido terminar e sin embargo Javier Pardo, verdad, que estaba facendo unha carreira tan boa que seguramente pues bueno, non tuvo forma de continuar, unha verdadeira lástima, pero bueno, sigue con progresión e sigue facendo unha moi boa temporada Javier Pardo. Pasada de Freitames por esa curva, tamén agora Diego Félix a piques de sair nun Rally de Ourense no que xa temos gañador e no que temos aínda moitísimas cosas por decidir, mentres que creo que temos a Óscar Suárez con Monarri e o fermosísimo Abarth. Sí, señor, un coche precioso y un piloto que chega, bueno, desfeito, no vayas que ver ya cara, menudo Rally de Ourense, ¿eh? Y eso que no había sol y calor este año. Sí, bueno, eso nos habían contado, pero yo no lo he visto. Muy complicado todo el fin de semana, sobre todo ayer, la lluvia de ayer, los tramos estaban criminales y sufrimos mucho. Hicimos, yo creo, un gran rally, sobre todo ayer con el coche que tenemos, así que muy contentos. Gracias. A ti. Vale, estamos fuera. Ese coche, como decía antes Rodrigo, es desenvolvido por Muñiz, ¿verdad? Por Álvaro Muñiz. Por Álvaro Muñiz. Vemos agora na Suzuki, falabas de Freddy Tames, lembrar que está loitando por ese título con outro galego, coruñés Dani Verdomás, que pasa que son case 40 segundos de diferencia, salvo erro de Freddy Tames, o certo é que tamén a Copa Suzuki será para o piloto asturiano. Que importantes son estas copas, Luis, e ti sabelo moito porque comenzaches nunha delas no que vimos tremendos duelos con pilotazos de aquí de Galicia para moitísimos pilotos, non? As copas cando non podes acceder a un coche o mellor como que ten Iván ou que ten Miguel Fuster. Sí, son moi importantes porque primeiro son coches escola realmente bons, despois te mides en igualdade de condicións, que é moi importante tamén para que sepas que non vas tan rápido mellor como pensas e que sempre tes de quen aprender, non? Entonces, suelen ser unhas loitas moi igualadas e moi instructivas para pilotos e copilotos. Víamos agora a Emilio Vázquez que ia cos pilotos, intermitentes, sí, debe ter algún problema, agardemos que polo menos idea para, ainda que perda tempo, idea para chegar a ese final de treito, pero logo lembremos que hai que chegar ao parque pechado para que entres na clasificación, que non é o de chegar á meta e xa está. Por tal, pois agardemos que Emilio Vázquez non teña problemas, iso sí, ia cos intermitentes postos, sinal de que algo lle pasaba. Óscar. Bueno, pues estamos vendo aquí na pesaxe. O seguinte que pasa por aquí, pola nosa posición, é Joan Solans, que vende a facer unha carreira realmente espectacular, un rally sensacional co seu Suzuki, e observen, estamos vendo a pesaxe, poñenno encima das plataformas, e aquí na furgoneta que temos o noso carón é onde se registran os resultados nesta maleta. Aí toma rota a responsable. E a cousa do que se trata, como nos pode explicar mellor que a min Luis Penido, é que o coche pese ao final pois o mesmo que ao principio, non? Que non haxa ningún tipo de cousa rara polo medio. Efectivamente. Un pouquiño menos vai a pesar porque ten evidentemente un consumo de combustible, pero bueno, vai a ser irrelevante. O importante é que nunca este por debaixo do peso mínimo, senón implicaría unha exclusión directa. Pois continuamos con esa retransmisión do Rally de Ourense que xa ten agora mesmo un gañador claro, Miguel Fuster, cun segundo clasificado que é Iván Ares e un terceiro que é Joan Viñes, a espera de que non haxa ninguna penalización. Vai ser un campeonato tremendamente igualado, sobre todo se aínda está a tempo de puntuar
Cohete Suárez, porque pasa que non lle queda prácticamente Alfonso marxe de erro xa. Non ten porque non estivo na primeira proba e xa leva 2 abandonos. Certo é que nas Canarias folle moi ben, pero bueno, en Ferrol falábamos antes que será máis ou menos o Ecuador da temporada, pero se Fuster e Iván siguen con este ritmo, creo que vai ter moi complicado chegar aos 2 primeiros postos, se siguen polo menos Ares e Fuster así, non? Sí, non cabe dúbida. Eu vinos esta mañán e é verdad que o ritmo tanto de Iván como de Miguel se veían os dous quizás os máis consistentes á vista, e Suralle pernía con moito ataque, como querendo ir demasiado rápido, e pois a Cohete, pois bueno, xa o vimos na cuneta ao noso lado porque xa saleu demasiado fogoso e se quedou no primeiro tramo, non? Sufriron os pilotos onte coa climatoloxía, e os que nunca fallan, ainda que tamén se mollen e sufran un montón, son os espectadores milleiros, como sempre nas cunetas dos rallies, en esta ocasión tamén con participación nas redes sociais. Fran. O primeiro que hai que darlle é as grazas porque está sendo realmente espectacular o seguimento que estamos tendo nas redes sociais. Xa sabedes, Cancelo, Rally Ourense TVG, enviades os vosos vídeos ao 659-090-645, que é o que contigo da Televisión de Galicia, ou ao Twitter do Enxogo, ou da Televisión de Galicia. O que mellor vídeo nos mande, o mellor vídeo será o que faga ese tramo, ese treito con Iván Ares, de copiloto no seu coche. Tweets, por exemplo, dinnos de corazón, como afeccionado do motor, o Gallapo, iderades botar máis rallies ou autocross. En Galicia hai moitísima afección, saúdos e grazas. Ollo desfrutando da retransmisión desde Almería. A ver se esta é a primeira de moitas retransmisións. E tamén hai, como non, Retranca Galega. Grazas, Rally Ourense TVG, por retransmitir o rally e ter o meu avó entretido, e non só cando hai accidentes. Así que mandade todo o que queirades a nosa conta de Twitter, tanto de Televisión de Galicia como o Enxogo, ou o que contigo, e poderedes ser os seguintes en ser os copilotos de Iván Ares. Eu teño que decir, bueno, como ourensán, que é realmente, ainda que nestas imaxes non se ve moita xente, pero lembro xa desde pequeno en Ourense que era unha festa cada vez que había o rally de Ourense. Agora está nos Xardíns do Posío, pero antes estaba na zona de San Lázaro, e aquelo estaba sempre espectacular. Incluso lembro despois era tempo unha anécdota que tiven con Coleman, que foi... Iremos a esa anécdota de Coleman despois da entrevista que ten agora mesmo Óscar Suárez na meta. Bueno, estábamos con Tames, que acaba de facer unha carreira realmente espectacular co seu Suzuki na Copa Suzuki. Achégase o que era, bueno, un dos seus rivais máis enconados, Verdomás, Dani Verdomás. Imos escoitar que valoración nos fai do rally desa loita na Copa Suzuki, que estivo realmente apaixoante. Están agora mesmo 6 segundos. 6 segundos máis acaba de facer máis que Freddy Tames. Buscamos a valoración de Dani. Un rally positivo, no, está claro que hemos tenido problemas desde ayer a primera hora, como quien dice. El coche ha fallado ayer en los tramos de la noche y hoy por la mañana, bueno, a la vista está que hemos dado un golpe, y creo que bueno, de cara a la temporada es un resultado positivo, seguimos líderes y intentaremos seguir cosechando lo que podamos. ¿Crees que perdiste el rally en ese tramo de Melias cuando tuviste el toque? Nah, creo que ha sido un conjunto, no creo que un rally se pierda en una acción, no, creo que bueno, ha sido una sucesión de cosas que por mi parte, por diversas partes no han salido bien y bueno, intentaremos hacerlo mejor en la próxima. Bueno, eu creo que as palabras de Dani eu creo que son prácticamente reflexo do que estamos escoitando en todos os pilotos. Todos falan de incidentes, de contratempos. É raro o que non ten un nesta edición número 51 do Rally de Ourense. Moi accidentada pola meteoroloxía, moi accidentada tamén polo traxecto e pola ambición dos pilotos. Pablo, estéte moi atento a ver o que... En transcursos de tramo, mentres tanto, Luis, moi atento porque imos ver o que falábamos antes. Canto de Reservón e Canto de Atrevido foron os dous grandes protagonistas neste rally. Tanto Miguel Fuster como Iván Ares vendos pasar pola mesma curva, acoplados no mesmo momento. A ver como ves, e vemos realmente se hai diferencia de ritmo, porque a veces incluso nunha mesma curva se poden chegar a ver, non? Sí, sí. Evidentemente aí era imposible, pero a partir de agora, Luis... Nesa zona quizás non haxa moita diferencia. Sí, mira, aí xa hai... atacou un poquinho máis, xa vemos, aí vemos prácticamente en esa toma que lle sacou prácticamente un segundo, non? En esa baixada con cambio de estrada e apreciamos a casi 2. En 300 metros había casi 2 segundos de diferencia. Efectivamente, e aí xa chega Iván bloqueando, mentras Miguel pois chega moito máis suave. E xa están afrontando a última parte, apenas pode quedar un kilómetro. É tremendo porque a veces se van ben, hai 5 segundos en todo o rally, e de golpe aquí había nada. A ver que nos quere decir máis Óscar Suárez desde a meta.
Bueno, que estamos cun histórico do Home, que automobilismo, dos rallies en Galicia. Manolo Senra, moi boas. Hola, boas tardes. Bueno, opinión autorizada, como veu? Bueno, a verdade é que sempre o Rally de Ourense é un rally de toda a vida, é un rally que está moi ben, os seus tramos son xa míticos, uns tramos complicados á súa vez, non? Como é o Cañón do Sil, pero é un rally pues, creo que tuvo genial. Iván pinchou, tuvo unha mala sorte que se podía loitar pola vitoria, e bueno, pois creo que estuvo ben, realmente todo, tamén foi unha pena o de Pardo, non? Que estaría loitando aí posiblemente polo segundo posto. Realmente eu teño un pupilo aquí que se chama Santiago García, que corre con 208 R2, que desde logo é a primeira carreira que fai a nivel nacional. Bueno, o chaval se está portando moi ben, que todos sabedes. Creo que merece algo a partir de hoxe. A canteira en Galicia noutra cousa non, pero no automobilismo casi non hai nin que falalo, non? Dos 77 participantes, 32 eran equipos de aquí, da zona, de Ourense, galegos, e ademais amosando sempre un nivel extraordinario. Aquí hai moita canteira e moita afición. Eu creo que sí. A canteira de Galicia é extraordinaria, vamos. A canteira de Galicia, todos os sabedes que é extraordinaria en todos os niveles. Estamos empezando este chaval, un chaval de 20 anos que empezou agora mesmo a correr. E bueno, non é, todos empezamos de baixo, de cero, e hoxe temos a nivel nacional, creo que a canteira máis grande é de Galicia. E creo que está medrando todavía. Vostede segue dando guerra, por certo. Perdón. Segue dando guerra vostede, non? Bueno, por suposto que sí, somos campeóns gallegos de 2017 de montaña, e seguiremos facendo uns rallies por aí, dando guerra, por suposto. Gracias. Gracias a vos. Unha auténtica máquina, don Manuel Senra. Falaba da canteira, Dani Verdomás, que é un dos cracks, é o futuro, segundo da Copa Suzuki. Santi García, con 20 anos, 15º estaba antes deste treito, co cal entrar de cheo nun rally do nacional entre os 20 primeiros, pois demostra que tes brazos, que tes moita canteira e moito futuro. Rápidamente recopilamos como quedaría a clasificación xeral, se non pasa nada agora nas últimas verificacións. Gañaría o Rally Miguel Fuster, segundo Iván Ares a 1 minuto 40 segundos, Joan Vinge sería terceiro a 4 minutos, Monarri sería o cuarto a máis xa de 8.50, Francima sería o quinto, en sexto lugar Bouza, en sétimo lugar Jan Solans, en oitavo lugar finalmente Emilio Vázquez. Rodrigo, Sí, non perdeu, ao final non perdeu máis alá de un minuto. A pesar de que parecía que tiña algún pequeno problema, sería o primeiro histórico con ese ZX, piloto da casa, cun ZX oitavo no Rally de Ourense. Para sacarse o sombreiro. Desde logo que sí. Bueno, xa víamos aí, Luis Penido, a diferencia que había cando que estábamos falando xusto agora. A veces nun rally enteiro de 10 tramos con centos e centos de kilómetros hai 5 segundos de diferencia. Cando un xa ten prácticamente a vitoria, pode haber en 3 curvas que temos agora mesmo collidas aquí en Televisión de Galicia 3-4 segundos de diferencia clarísimos. Pode haber moitísima diferencia, sí. En ocasión, sobre todo cando se corre unha copa ou cando se está loitando por un rally, evidentemente un rival leva ao outro e ao final vas mantendo unha loita que podes manter tramo tras tramo e pode ser chegar hasta o final do rally en poucos segundos, non? Nos temos corrido rallies e temos mellor perdido un rally por 4 ou 5 segundos, non máis, non? Pero bueno, despois cando se van dan certas circunstancias e que de repente, pues bueno, podes perder un minuto, 2 ou 3, como é o caso, ou abandonar, e pode haber unhas moi grandes diferencias. Aquí en todo caso, a estrategia de Fuster estaba clara, tiña que ser conservar, entón é lógico que vexamos pois certas curvas onde xa apreciemos pois que se vai deixando unhas décimas ou incluso un segundo en poucos metros. Rodrigo, dos 14 primeiros, ata o momento, dos 14 primeiros, só hai unha persoa que perde un posto na xeral, que é Freddy Tames, porque tamén tiña certa vantaxe. Está sendo un último treito relativamente tranquilo, non? Sí, conservador. Conservador, porque eu creo que estaban as posicións máis ou menos ben artelladas e ninguén quere perder o que tiña. Moitas veces é como no ciclismo tamén, que nas últimas etapas non queren perder todo o que gañaron en adiante, e foi un treito que polo de agora, gracias a Deus, tampouco houve ningún tipo de problemas. As segundas pasadas polos tramos sempre suelen ser máis complicadas tamén porque xa os tramos están máis sucios, as ceñidas que van pasando os pilotos, os equipos vanse arrimando as cunetas e van limpiando esas cunetas e van provocando posibles puntos donde pinchar, e as segundas pasadas sempre teñen un plus de complicación respecto das primeiras. Esta mañá estaba mollado e agora como vimos estaba seco. E agora estaba seco, efectivamente. Entón, bueno,
Todo eso supoño que tamén influe na condución. Tamén falabas do último treito, todos foron conservadores, realmente se ibas vendo as diferencias entre uns e outros, era moi difícil que calquera puidera dar un salto, así que estar quietiño. Podríamos cagala, que se podía facer, non? Exacto. Por certo, víamos aí na saída, pois saindo aí un momentiño a José Calvar, que van José Calvar e Eva Costas cun Seat Marbella, que tamén son a sensación do Campeonato de España, tamén do galego, porque é impresionante, con un Marbella, con un vehículo tan antiguo e que fan as delicias dos afeccionados, eu creo que tamén sacar o sombreiro para arranca a euforia dos espectadores ese tipo de coches, son auténticos ídolos, en este caso, moitos de vos estades querendo compartir parte das vosas sensacións agora connosco aquí en plató en Televisión de Galicia, con vídeos que che mandan a ti, Fran. E ademais estades falando de vídeos históricos e precisamente un deses dous vídeos que nos mandaron son de históricos. A ver se podemos recuperar o primeiro, que é de Francisco Pérez no BMW 323, perdón, aí o temos, que se queda, pero finalmente sigue. E o seguinte vídeo tamén é de Gonzalo Nogueiro co Ford Escort, que creo que é Ourensán, se non me trabuco, creo que é Ourensán, a ver se temos aí a oportunidade de velo. Sí, señora, aí está. En esa pasada tamén temos do tramo de Melias da mañá, tamén temos a pasada de Fuster, do líder do campeón deste Rally de Ourense, a ver se podemos poñer. Aí estamos, mirade como pasa. Igualiño, Igualiño que os históricos. Bueno, recuperando tamén eses vídeos históricos, eses coches, perdón, históricos, xa sabedes, 659-090-645, como sigamos así, con tantos vídeos, imos ter que sortear tamén unha pasada con Luis Penito. Bueno, Luis, eso cando queiras, sería a quinta, porque tens que levar os da mesa. Sí, porque como sigamos así... Pero mirade como estaba onte, como cambian as cousas, e de noite, a verdade... Aí vedes a cantidade de xente que hai nos treitos, que nos están mandando tamén moitos vídeos da cantidade de xente que hai, está espectacular, increíble o ambiente hoxe no Rally de Ourense. E todos moi ben colocados, importantísimo, porque eso sí se aprecia unha evolución enorme nas carreiras de hai 15-20 anos, donde, pois, bueno, moitos aficionados estábamos demasiado preto dos vehículos, e a día de hoxe, pois, hai unhas zonas, pois, de seguridade que fai que todo o mundo disfrute moito máis das carreiras e todos con tranquilidade. Os últimos anos foron a media casi de 30.000 persoas asistindo ao Rally de Ourense, e non só iso, cun impacto económico ademais que xa está, bueno, hai estudios tamén feitos, non? Sí, do retorno económico que ten este tipo de rallies, cando levas a 30.000 persoas que están pendentes dunha proba como neste caso, o que xenera o interese que está desenerando, que obriga a que en moitas ocasións teñamos o placer de poder dar en directo un treito dun rally como o de Ourense, un rally que neste momento acaba de gañar Miguel Fuster, que se coloca de líder do Campeonato de España, porque estaba empatado antes desta última proba con Iván Ares. Miguel Fuster gaña o Rally de Ourense, segundo lugar para Iván Ares, terceiro lugar para Joan Vinges, ese o podio de honra que nos deixa este rally no que tiñamos atra 4 puntos distintos de conexión, no que estaba o noso compañeiro Óscar Suárez na meta resistrando absolutamente todas as entrevistas de interese que había nese punto importante da competición, con toda a xente en plató e, por suposto, con toda a vosa colaboración que tivestes a través dos vídeos. Agora escolleremos o mellor vídeo, xa sabedes que o autor dese mellor vídeo que nos mandastes vai ser copiloto de Iván Ares por un día. Por nosa conta vamos ir despedindo. Rodrigo Pérez, esta noite vas dar conta de todo isto moito máis en Gasafondo na Radio Galega, como sempre. Así é, de 11 a 11:30 escoitaremos con tranquilidade a todos os protagonistas deste Rally de Ourense. Bueno, Alfonso Pérez, a partir de agora que queda? Está seguindo o Campeonato Nacional? Sí, bueno, ahora o inmediato antes dese parón que haberá, medio parón, dentro de un mes o 20, creo que o 20, pois temos Ferrol, non? E a ver, Iván Ares, eu creo que Iván Ares, a pesar de estar tamén aí con Fuster, ten que estar pero que moi fastidiado. Xa estaba no último en Adeje, porque veía como Suárez iba quitándolle, quedouse sen o triunfo, e bueno, Ferrol ten que ser unha oportunidade para recuperar, porque o que poida pasar despois xa non sabemos, e aquí xoga na casa. Entón, gañou en Lalín, aquí pois tivo ese accidente, digamos, ese problema, e a ver que pasa en Ferrol, que tamén é moi importante. Quedan agora rallies, Luis, de todos do norte, algo semellantes en xeral, os dous de Asturias, queda o de Ferrol. Pode ser un bom momento para Ares para poñerse de líder ou non? Non cabe dúbida, vai a ter un coñecemento importante destas carreiras. Se ben é certo que, bueno, estas dúas foron en auga, non? As dúas de Galicia, tanto o Rally de Cocido, que foi tremendamente difícil, e aí Miguel Fuster tamén fixo unha carreira moi boa, porque non eran uns treitos coñecidos por el tan en profundidade como podían ter outros pilotos, especialmente Iván Ares, que ten corrido moito por o Rally do Cocido en probas do Campeonato Galego. E, bueno, ahora veñen probas complicadas tamén. Asturias tamén vai a ser difícil e son tramos tremendamente deslizantes, pero, bueno, son todos pilotos moi experimentados e seguro que vai haber unha loita o segundo, e seguro que Suárez tamén se vai a incorporar e lles vai a poñer ese plus que ten el de estar en probas do Mundial e un pouquiño máis de ritmo, quizás se cabe. Se consigue un pouquiño máis de regularidade, seguro que van a estar como mínimo os tres
e dando moitísima guerra nas probas que Todo isto non sería posible sen a afección. Unha das mellores cousas que vimos hoxe entre todas as nosas imaxes e a que nos mandastes vos é que en todas estaba todo público ben colocado detrás das cintas de protección que situaban a organización, así que parabéns a todos e moitísimas gracias por darlle moito chollo a Fran nesta retransmisión, porque anda que non tivo mensaxes. A verdade é que me deron moitísimo traballo hoxe, e agora escolleremos ese tuit ou ese vídeo que máis nos gustou para que sexa o copiloto de Iván Ares. Nada, que todo, dinos Jorge Rodríguez, que todo saia ben, e para o ano moito máis. Grazas pola retransmisión e agardamos que sexa a primeira de moitas. Bueno, agardámoslo todos, eu creo que agardamos todos, así que sexa así, se pode ser con a vitoria de algún dos pilotos galegos. Rally de Ourense na súa 51 edición, primeiro Miguel Fuster, segundo Iván Ares, terceiro Joan Vinges, Miguel Fuster é o novo líder en solitario do Campeonato Nacional de Rallys de Asfalto. Ata aquí foi a nosa retransmisión, esperamos que de verdade haxa algunha outra oportunidade para vivir esta paixón do motor, porque realmente é desas cousas, deses deportes que aún lle ferven a sangue e quere repetir en canto pode. Un saúdo a todos, adeus.